Hoxe pásate a nosa cociña Lista Untor, unha artista cubana afincada en Galicia que ten que mirar pola súa alimentación agora que ten un camiño seu mellor proxecto. Unha pista, non se trata nin dun papel nin dun disco. Botas horas picando hortalizas por non quedarse en dedos na man, cortar polo san con este medo ten truco. Comezamos, pasade ata a cociña. Ola amigos, xa metedes aquí de novo entre fogóns, xa vexo que estades todos nos vosos sitios. Ben, xa vistes no sumario que hoxe temos con nós a unha rapaza que empezou nun concurso de canto, pero non duvidou en dar o salto de interpretación e hoxe é unha cara do máis coñecido por todos vós, por todas as series galegas que fixo. Por favor, Liste Untor, ata a cociña. Ola Lis. Ola Dani. Que tal? Encantado, bueno. Un placer. Bueno, primeiro darche a enhorabuá por este proxecto tan inminente que traes entre maus. Todo ben? Todo moi ben, gracias por invitarme ao teu programa. Un placer. Facíame moitísima ilusión. Bueno, mira unha cociña, xa sabemos que tú eres moi dinámica, que fas un pouquinho de todo, pero no ámbito da cociña, como te desenvolves? Gústache cociñar? Eres máis de comer un pouquinho fora? Non, eu coídome moito. Cociño na miña casa e intento sempre facer un poquinho variado, comida xa e agora máis, pois barato. Lógicamente, e despois no paso posterior, na lactancia e tal, tamén é moi importante. Sí. Coido que a dúbida que tes da cociña vai un pouco sobre eso, se me queres comentar, poñémonos o caso. Sí, como diste, ti xa sabes, o primeiro trimestre, ou o segundo, ou o terceiro, en fin, todos os trimestres hai que cuidarse moito, hai que comer moi xa e... ter unha dieta pois bastante equilibrada, ti xa sabes, calcio, vitamina A, vitamina D, pero eu teño unha dúbida, a ver, como podemos mezclar todo iso, todos esos elementos en un só prato? Como podemos facer? Ben, a min pareceme moi interesante a túa dúbida, aparte seguro que hai moita xente que está no teu caso e seguro que este programa vai valer de moito. Entón, se che parece, pasamos aquí hacia os ingredientes. Eu o plato que te vou a plantexar é un atún a prancha, vale, unha prancha, e o que lle vamos a poñer un poré de pementos e unha ensalada un pouquiño variada, e vamos a empezar agora a comentar pois por que elegimos cada un destes ingredientes. Mira, o primeiro no prato principal, digamos, no xénero principal, que é o atún, é moi rico en vitamina D. E aparte tamén ten omega 3, sabes que os aceites esenciais e a vitamina D son moi importantes, sobre todo na lactancia. Que unha cousa moi importante tamén na lactancia, o calcio, por suposto. Que nos vai aportar calcio neste prato? Pois os canónigos e a soia. Soia fresca, sempre na medida do posible, tentade encontrarla fresca porque é moito máis rica nese tipo de cousas. Decir, por exemplo, da soia que se utiliza moito en toda Asia, é un dos colectivos que menos problemas ten tanto de osos, descalcificacións, cousas destas. Entón, moi importante a soia. Máis cousiñas, vamoslle facer un puré de pemento, vale? O puré de pemento moi rico en vitamina C, de acordo? Unha das hortalizas que máis vitamina C ten de todo o mundo das hortalizas. Máis cousiñas, falamos dos aceites esenciais, como decíamos outro día. As noces, omega 6. Eu como todos os días, 2 noces. Perfecto, pois nós hoxe vamos a integrar no plato. A ver se conseguimos que todos estes ingredientes meteros nun plato e que non parezca eso pois unha mezcolanza, non? É moi importante, cousa que moitas veces non se coñece, é a semente de lino. A semente de lino é moi, moi rica en omega 3, outro desos aceites esenciais, hasta tal punto de ser 3 veces máis rica en omega 3 que un peixe azul. Se che parece, pois, comenzamos. Vamos a empezar por o puré de pemento. Vou coller por aquí o maquiniño este. Entón, se che parece, non tes problema en botar unha mao, non, verdad? Non teño ningún problema. Estupendo. A mí encantame a cociña. Bueno, pois o primeiro que vamos a facer é facer este puré de pementos. Fixaivos, nós temos xa o pemento asado. Asámoslo a maneira tradicional, non? Pois máis ou menos 150 grados de temperatura ao forno, con aceite e sal. Unha vez que sale, pois pelámolo, sacamos as pebices e nos queda o que son, pois, a carne do pemento, non? E vamos a utilizar tamén o seu xugo para triturálo, de acordo? O preve que el mismo consegue a hora de metelo ao forno. Entón, se che parece, valo integrando tú xa nese vaso misturador. Tiña pouco. Eso é. Para xente que tamén este un pouquiño mal de tempo, como pode ser o teu caso, polo tema do traballo e tal, podemos traballar tamén con pemento asado xa feito. O sea, moi ben. En conserva, pois en bote, lata, etc. Vale? Xa, está claro, pero que nunca natural. Vai, por suposto, non? Pero quero dicir que pois unha opción máis, de acordo? Moi ben.
Entonces, para facer este puré, eu sempre teño a man un pouquiño de aceite, de acordo? Un pouquiño de aceite virxen, por si no momento de triturar vemos que non queda demasiado solto. Entonces, vamos a empezar a traballalo xa. Eso é. Que vaya triturando un pouquiño, e o que fago é, xa che digo, botarlle unha gotiña de aceite de oliva. Cuidado non salpicar. E isto o que nos vai conseguir pois é un pureciño algo parecido que unha salsa de tomate, por así decilo, pero xa che digo, con ese aporte tan importante de vitamina C, fíxate no color que xa vai sacando. Eu, cando fago estes purés, gustame que quede unha textura pois rústica, non demasiado fino, non demasiado pasado, senón que incluso se chegue a encontrar un pouquiño o cachiño de pemento, de acordo? E díxeme o médico, por exemplo, porque eu agora mesmo estou a farta, teño carencia de ferro. Ajá. Entón, que a vitamina C sempre se mestura moi ben co ferro, porque estou tomando un complexo vitamínico. Ajá. Que ten bastante ferro. Entón, que a vitamina C, pois, favorece bastante... Axuda a fixar o que é o ferro. Fixar, sí. Pois sí, bueno, sabes que o ferro, sobre todo en leguminosas, tipo, pois, garbanzos, lentellas, ese tipo de cousas, sí que é importante. Ahora que xa sabes que o pemento ten un alto porcentaje de vitamina C, meterle un pouquinho de pemento ás lentellas, e entonces xa, con este plato e coas lentellas, tes arreglado. Vale, mentras deixamos isto, vamos a nosa sección de trucos. Sabes que nos mandan esas dúbidas que teñen os nosos amigos televidentes a dirección de correo. Entonces, vamos a ver se solucionamos unha delas. A consulta de hoxe faino la Suso, de Monforte de Lemos. Suso, contanos que lle encanta ver pola tele como os cociñeiros picamos las verduras a fume de carozo conservando os 5 dedos de cada má. Máis que nada, porque para él iso é unha misión imposible. Contanos que ten moitos ingredientes que picar, xa pode madrugar, porque, bueno, dalle a hora de comer rapidinho. E se é moita cousa, casi hasta merenda. Entonces, pois nada, simplemente o que che vou dar son uns pequenos consellos. Está claro que a maneira de cortar rápido é cortar moito. Eso non é segredo ningún, non? Pero sí que hai, pois, unha técnica para facelo do modo correcto e seguro, sobre todo. Entonces, na man dereita, a maneira de coller o coitelo, sempre vamos falar de coitelos máis ou menos deste tamaño, que ven o que como se lle denomina este coitelo un ceboleiro. Vale, e sempre se colle deste xeito, cos dous dedos apoyando, e sempre esta parte do dedo ten que estar aquí arriba porque aquí dirixe. E o movimento da mão direita é como a biela dun tren. A parte da diante, se vos fixades, sempre está pegada. Vale, agora vai a izquierda, que é a que leva os cortes. Ben, sempre os dedos cara dentro. E sempre esta parte do coitelo ten que estar apoiada. Moitas veces, cando empezamos, solemos ter o coitelo pois a un centímetro, medio centímetro, e aí onde está o risco. Se non estemos completamente pegado, podes estar mirando o teito, que é imposible cortarse. Nun caso práctico, se vos fixades, o meu dedo anular da man esquerda nunca se separa do coitelo. Eu vou facendo ese movimento. Se chego a este momento no que a mazá, neste caso, se for unha cebola, naranxa, etc., cae xa hacia este lado, é o que fago, e volteala para seguir neste sentido. Ai, que fácil, vale. Parece. Importante, eso, moita práctica, nunca separar o coitelo do dedo, aunque parezca máis arriscado, realmente é o xeito de non cortarse, e que a arma este moi ben afilada. Sempre se di que unha persona córtase máis fácil cun coitelo pouco afilado que moito, porque o filo, se está ben afilado, vai polo sitio. Se está mal afilado, hai moito xénero que fai esbarar e pode seguir un dedo. Amigos, eso é comprar 50 kilos de cebolas e poñerse a picar para coller un pouquiño de práctica, vale? Espero que vos gustara o consello de hoxe. Xa está. Imos botar a pura de pimento na pota. Perfecto. Así sí que teño unha pinche apañada, eh? Ay. Si queres aproveitar moi un poquinho. Si, hai que aproveitar un poquinho. Eso. Un poquinho máis. Perfecto. Podela poñer xa por encima da cociña. Isto simplemente o que facemos é telo reservadiño hasta o momento do empratado, que lle daremos un golpiño de calor, de acordo? Entonces, con que vamos a ir agora? Vamos a facer, digamos, a posta a punto da ensalada, vale? Eu, inda que vamos a ir botando os ingredientes no bol, eu o que nunca fago hasta o final de todo é botarlle o aliño. Sabes que, sobre todo, se falamos de vinagres, atacan a unha folla tan sumamente suave como son os canónigos, que casi parece terciopelo do finiña que é. O vinagre actúa moi rápido sobre ela. Entonces, será cousa de ter a ensalada montada e
xusto no final, aliñamos un pouquinho, e xa se trata, de acordo? Entonces, a equipa xocho bol, o primeiro que vamos a empezar son cos canónigos, vamos a botar casi a mitad deses ou un chisquiño máis incluso. Voto sí. Pois isto na miña terra chamanlle berros. O berro é parecido, pero non é exactamente o mesmo. Si que é unha leituga pequena deste tipo, pero é outra variedade. Ah, sí? Aí, perfecto. Entón, recordamos, calcio, alto contenido en calcio, os berros e a soia, que vamos a utilizar tamén. A mitad esa. A mitad. Xa vos digo, podes utilizar tamén en conserva, en vinagre, en lata, pero se a podemos conseguir fresca, aparte, aguanta relativamente bastante para ser unha hortaliza fresca na neveira, a textura e o sabor é completamente diferente. O que falábamos un poquinho antes, non? Todo o que sexa natural, claro, e feito por nós, varía moito, non? Ben, máis cousiñas. Falábamos do omega 6. Aí temos noces. Bótalle, pois, máis ou menos as que soles tomar nunha dieta diaria. Eu como bastante, pero bueno. Imos botalle un pouco... Sí, un pouco. Eso é, perfecto. Mira, e aparte é que vai collendo boa cara. Xa non é cousa de que sea san e que teñamos que integrar todos estes ingredientes, senón que vai collendo boa cara. As noces vai moi ben para o corazón. Bonito. Sí, tamén son... Sí, pois temas cardíacos van moi ben. Aí temos, como falábamos antes, a semente de lino. Vale, vas a botar, pois, por aquelo de dunha cantidad, pois, unha culler rasa, de acordo? Aí, eso é, perfecto. Ah, sí. Eso é. Entonces, pois, máis ou menos, temos a ensalada. Xa vos digo, o tema do vinagre, podemos utilizar o vinagre que irades, non? Pois, tanto un vinagre blanco como o vinagre de sidra, se son un pouco, se che fai un pouco de dano ese ácido, vinagres un pouquinho máis lixeiros. Se eres máis de sabores potentes, pois, podes utilizar un xerez, un vinagre de Módena, vale? Eso vai un pouquinho no gusto. Incluso, hai moita xente que o vinagre lle resulta demasiado forte, podemoslo sustituir por outro ácido, pois, zumo de limón, zumo de lima, vale. En definitiva, unha vinagreta que vos guste, que vos sintades cómodos, digamos. Fíxate como xa temos o noso pureciño. Que rico recende. Verdad? É unha mágoa que as cámaras non podan captar estos aromas. Xa co calor que ten, é suficiente, vou non apagar ou deixalo o mínimo, vale, para que nos conserve simplemente un pouquiño de calor. Aí estamos. E ora, o que vamos é a marcar o noso peixe. Entonces, eu o que fago sempre é botar o aceite en vez de na tixola na superficie onde teño o peixe, para que non se me queime o aceite do redor. Vale, entonces, unha gotiña, aceite de oliva suave. Marcámolo un pouquinho polos dos lados e ora o que vamos a facer é sellalo na sartén. E que cousa é iso de sellar? Cando falamos en hostelería de sellar, quere dicir, pois, pranchar, digamos, todas as súas caras para que os xugos queden no seu interior, de acordo? Entón, vedes que xa está completamente engrasada toda a peza e vai directamente á sartén. Moi ben. Entón, temos que conseguir unha cor dourada. Vale, polos dous lados e despois polas súas caras. Saberedes que é cuestión dun segundinho, como vos decía, os peixes azuis, estas pezas grandes, incluso un pouquinho a punto, son moi saborosas despois ao final. Como xa temos a nosa ensalada rematada, que solo lle faltaba ese aliño final que lle vamos facer xusto no momento para que non se nos estrague, estamos simplemente co atún. Ahora temos os cinco sentidos aquí nesta peza. E non queda un pouco crudo por dentro? Vamos a mirar como vai collendo cor. Podemos deixalo un pouquinho máis. Eso xa é un pouco a gustos. Como ti ben dís, ahora neste momento tens que comer tanto a carne como o peixe un pouquinho máis pasado. Pero bueno, se a receita che gusta, non quita de que a sigas facendo, inda que a criatura xa este media criada, digamos, podes probar a facelo un pouquinho máis ao punto, porque che vai a quedar cun sabor moi moi bon. Mira, a ver, xa de darlle a volta, se che parece. Queres que axudarche con outra peza ou arreglaste con esa? Vou tentar, a ver. Sí, ainda que lle botes un dedo tampouco pasa nada, que aquí estamos na casa. Vale. Aí está, perfecto. Aí está. Esa cor douradiña é o que buscamos. Como cheira, a verdade é que é unha mistura de cheiros. É unha peza de moi boa calidad. Exquisitos.
Ben, entón, sabes que temos prácticamente rematado. A ensalada vai ser cousa instantánea. O puré temos lo feito e estou rematando. Entón, eu creo que para rematar xa a receita, se ahora che fago un cóctel tamén apto para embarazadas, sen nada de alcohol, con moitísima fruta, eu creo que quedamos como señores. Pareceche? Pareceme ben. Misturado non agitado. O kiwi para dentro son esto máis vamos a chamar pues, batido de kiwi ou refresco de kiwi, vale? O que está metendo ela son 4 kiwis enteiros, vale? E 2 plátanos. E todo isto aporta vitaminas, sí, etcétera, sí, non? Riquísimo en vitaminas este batido. Isto é para empezar o día con moitísima enerxía. Máis cousiñas. Un vaso de auga. Aquel cachariño que tes aí, eso é. Entero. Todo. Un vaso de auga e medio de zume de limón, que tamén o temos aí, tamén o vas integrar, de acordo? Se me disculpa, vou coller unha cuchariña. E vai botar, porque esta cuchara que temos aquí é pequeniña, vai botar 2 culleres de azúcar. De acordo? Así un poquinho máis, así estamos. Aí estamos. Bueno, do teu proxecto non falamos nada. Sabes xa, si é neno, si é nena, terlle nome. É un neno. É un neno. É ano de neno. E o nome é un secreto. Bueno. É un secreto aí. Pues. Xa nos enteraremos logo. Bueno, xa ves, o que conseguimos aquí é unha pulpa de froita que alixeramos con esa agua e con zume de limón, que o zume de limón, aparte de darlle sabor, o que é un gran antioxidante, e vai facer que non perda nada de cor o noso batido. Entonces, o único que lle resta a este batido, xa ves que ahora o que teríamos é unha pulpa de froita, non? O que lle resta é botarlle soda, unha bebida carbonatada. Soda. Utilizamos soda porque non ten azúcar, non? Se non temos, pois podemos utilizar gaseosa, non? Pero a soda aporta o carbónico, digamos, pero non lle dá... Non lle dá máis doce. Wow. Fíjate como actúa a botarlle. Sí. Máis ou menos para esta proporción que fixemos é a botella de soda enteira, de acordo? Entonces, vamos a botar xa nos vasos. Vamos a remexar un pouquiño para que se integre un pouquiño todo. Bueno, a soda moi digestiva, non? Exacto. Focal. Aí o temos perfecto. E vamos aos vasiños. Vaya pintaza, eh? Oi, ten unha pinta. Agora, bueno. Aí o temos. Estaría todo embarazo tomando así batidos. Eu sei que é difícil deixalo aí un ratiño, pero primeiro vamos a rematar a receita e aproveitámoslo después... para a despedida. Vale, queda dito. Moi ben. Para o empratado. Ai, que rico. Para o empratado, xa sabes, empezamos con o noso pureciño. Fixaste no que che comentaba que me gusta que quede pois un pouquiño rústico, non? Non está completamente fino, completamente pasadiño. Non. Se che parece, o que podes ir facendo ti é aliñando a nosa ensalada. Muy de acordo. Bien. Sempre vamos a empezar por este orden: sal, vinagre e aceite, vale? Para que quede completamente integrado. Estamos utilizando sal en escamas, poderlle botar unha pouquiña. Así tan gorda, sal, sí. Nota la gorda nas maus, pero non é sal grosa, non é sal en escamas, vale, que despois na boca é moitísimo máis agradable. Sal. Vale, perfecto. Vinagre, vamos a utilizar un vinagre blanco. Eso, Botes unha mau. Xa está. Perfecto. Un pouquinho, xa está. Sí, de vinagre non nos vamos a pasar tampouco. E un bo aceite virxen, de acordo? Mentre eu vou botar aquí unha pinturiña, unha reducción que temos xa preparada. Fíxate a pinta que está collendo isto, Ai, que rico, a min encantan estas comidas. Vale, perfecto. Así está ben. Entonces, poderlle dar irlle dando unhas voltas, e se me pasas a tixola na que temos o peixe, eu xa vou facendo este paso. Ponme aí que se faz o favor. Moitísimas gracias. Ah, moi ben a semilla, a semente de lino, ¿verdad? De lino, non sabía. Pois este xa temos por aquí. Hai que tomar máis semente de lino. Bueno, que te parece como vai quedando? Ai, que pinta ten iso. Así xa está. Vamos a coller un pouquiño desta ensalada. Xa te digo, nos aquí o que vamos a intentar é facer pois un pouquiño un buque que colla un pouco de volumen. É mellor traballalo con as mans. Sí. Para iso temos o carné de manipulador. Ah, moi ben. Vale, para que quede aí coa súa altura. Ai, que pinta.
¿Qué te parece, Liz? Encántame. ¿Cumple as túas expectativas? Eu penso que sí. Aí estamos. Bueno, pois nada, darche as gracias por estar con nós, darche a nora boa e desexarte pois toda a felicidade do mundo con este novo proxecto, como falábamos antes. E se che parece, pois probamos o noso combinado de hoxe. Ui, vamos probar. Bueno, eu penso que para rematar isto, se te arrancas cunha estrofiña, xa, eu xa me despido de todos vós, xa sabedes que novos convidados e novos retos, xa che digo, se abusando da confianza, se nos cantas unha estrofiña para rematar, sería maravilloso. Como non vou cantar? Estou nunha terra, ai, a ver, vou cantar algo de Galicia. Perfecto. Galicia, terra querida, terra de labregos nobles, cada corredo irá tua, mil secretos ten de amores. Galicia, terra de amor. Bravo, bravísimo, gracias. Gracias.